no compromiso coa cultura galega e entrei en contacto cos Xerais gracias a un compañero mestre que me avisou de que eu podería sustituir en Xerais para traballar no departamento comercial, promocionando os libros de texto daquela o noso galego polos centros escolares de Vigo. E no ano 1974, en 85, eu xa entraba a Fixa en Xerais sendo director de Esmeril, co compromiso de sacar nun mes o carnet de conducir mercado coche. En fin, eso foi o que fixo. Ata que era onde tiña razón, estaría como dices. Na parede de seu despacho tiña cartéis do 8 de marzo, por exemplo, que era a meu traballador, David Pris, de apoio, por exemplo, a Mortal Coreas, de cartéis contra obra, máis aquel que tiña un póster tremendo, que a mí me encantaba, que era un pintor, que busco aquí, por súa obra, de peso. Estábamos con voz, suave, suave, pero moi segura de si mesma. Era unha persoa discreta, non gostaba de falar das súas cousas persoais. Só en unha vez que falou diante miña e debido a 6 anos un problema de saúde que tiña, estaba moi preocupada, non resultou nada preocupante. A naturalización da experiencia de maternidade, liberar a palabra maternidade de tópicos e ideas preconcebidas e a maternidade vista como unha experiencia propia e intransferible como muller. Si ela, a partir desde aquela, viuse conmigo máis que a mulher. Falábamos cando viña editorial, a entregar traballos, as traduccións, a última que fixo foi en Drácula. As súas preocupacións pola saúde estaba pasando un momento con unha enfermedade que era hepatitis C grave e lle facía, bueno, pues, ter moitos problemas e comentábame pues, as súas angustias, pero tamén comentábamos os seus logros como profesora nos diversos institutos. Estaba moi contenta. Eu vía moi feliz con Darío, que estudaba pues, trompeta no Conservatorio da Escola de Música Municipal, e o meu fillo Airas pues, estudaba percusión no Conservatorio. No. E seguimos cos paralelismos que antes vos comentamos. Continuará Lucía Rocha con Justo modo de te acompañar. De ti é máis o mundo que apañes. A continuación vai recitar Alejandro Gómez Inténdete, do libro Intempérie. Inténdete ao calor da observación e repásalo ao hallar no curso dos afectos. A unidade compone da desorden, desordena mi amor, e dou o punto único do centro dos abrazos. Abrazo o desorden das ideas, e sei que a unidade se compone. A unidade compónse da desorden. Valeira alguien, de nombres de dos inexactos, a pretensión, escándalo, medio gratizaste. Para o forma que non deixare me entender pasturada de unha lei, a miña lei de me nacer así da negra protección, máis coitelo para que, atende, mírame agora, Sida, que te quero negro. Negra asombrada, fanática africana, na batalla de historia en primeira adiante, de primeiras feras vos desterrados, para tervos o fin pacíficas victorias, nas terras de ninguén que chaman as casas, os vosos fogares, asolados de compromisos tan antigos e costumes negros. Por iso temos certa residencia, porque o que pretendemos tamén é
tendo un local primero que se use e segundo que non se teche por mal uso. Aí a veces, que queramos ser un poquinho incisivos nas medidas, non nos queda outro remedio. E iso tamén demostra que a cultura, recollendo as medidas sanitarias, é segura. Levamos.